Entre os gandeiros e traballadores de Lácteos Pérez Oliveira despois de que unha resolución judicial anulara a venda da queixería ao xigante catalán TGT. As partes implicadas xa recorreron e confían nunha resolución favorable que evite o peche das plantas de Santa Comba e o Pino. Ambas queixerías están en fase de liquidación e deben 1,8 millóns de euros a 200 gandeiros desde o ano 2015. É a mellor solución porque que se non se vende a fábrica está en liquidación desde fai un ano. Xa que aguantara este ano e os tres anos que leva de concursal é casi un milagro. A maioría das empresas en liquidación terminan pechando. Entón, é bo que se compre porque sería a solución para os postos de traballo e para os gandeiros que están suministrando.